Bos días, lectoras e lectores de Atlántico. Hoxe temos connosco o escritor Fran Fernández. Moitas gracias por estar connosco. Grazas. Grazas a ti por invitarme. Vemos presentar o seu libro O Principio de Superposición, que además foi galardonado co premio Ángel Fole. Así que, bueno, pois é unha honra que este connosco. Primeira pregunta, como recibes este premio de Ángel Fole pola túa obra de Principio de Superposición? Pois con moita alegría, é un premio que perseguía dende hai tempo, é dicir, é a verdade que teño moitos premios, pero claro, hai premios que se resisten, e este era un deses que se me resistía, e por fin levo moitos anos presentándome, 4 ou 5 seguidos, e nada, por fin o conseguín, ademais que un libro que tamén fai unha pequena homenaxe ao libro dunha amiga de Pilar que gañou hai uns anos con un que era Principio de Incerteza, non? Entón, quería facer unha chiscadela tamén de Principio de Superposición, porque ela é profesora de física nun instituto, eu son enxeñeiro, e fixo un libro baseado no Principio de Incerteza de Heisenberg, e eu este libro quixen facer con ese libro sempre presente, e tamén quise facer unha chiscadela co Principio de Superposición, que se aplica en moitas materias científicas. Precisamente falas xa deste principio de superposición, que é un termo físico. Como se pode aplicar un termo físico a unha novela? Non sei se é parte das personaxes, parte do argumento, se é un contexto... Sí, este termo é, como se pode dicir, é realmente o centro da idea de todo o libro, constitúe a arquitectura do libro, que é o principio de superposición aplícase a moitas cousas, aplícase, por exemplo, en cálculo de estruturas, cando varias forzas actúan sobre un sistema, sobre unha estrutura, e queremos saber o seu comportamento, é moi complicado, non? Entón, o que se fai se descompón, entón se estudia un a un cada unha das forzas, e resulta que o efecto final é a suma de todas o efecto final é a suma dos efectos individuais de cada forza, non? É unha maneira de simplificar, pero que dá resultados. Na mecánica cuántica tamén existe o principio de superposición, que é que unha partícula ou un sistema non está nin un estado nin outro, senón que está nos dous, con certa... Exacto, nos dous ou en todos os estados posibles, con certa asignación de probabilidade, pero está en todos os estados, non? E ata que non observamos, non sabemos cal é o exacto, non? E entón este libro é así, non? Este libro fala de unha rapaza que, bueno, que non se sabe en que estado está, e entón imos analizando cada unha das forzas que actuaron sobre ela durante todo ese proceso, e ao final, digamos así, a lectora ou lector vai sacar unha conclusión como resultado da suma das forzas individuais de todas as persoas que influíron sobre ela. É dicir, entrevistando un a cada unha das persoas do seu entorno, realmente imos sacar a foto final do estado de Sofía. Claro. E ademais tamén adaptando a un determinado público, porque, bueno, todo o mundo pode ler a novela, pero, bueno, penso que está ubicada para o público juvenil. Sí. De feito, estou me atopando moito máis cómodo nesta franxa. Ademais, é un público... Hai amigos que din que me ubico moi ben na novela de transición, é dicir, que non son para 6 anos, nin son para esta novela. Bueno, esta novela entre os 11, 10 a 16 anos, está pensado, non ten un público obxectivo, escribindo moi claramente con público obxectivo. De feito, teño que decir que esta novela xurdiu dun poemario. Eu escribí un poemario, o poemario é o diario da protagonista, de Sofía, que non aparece no libro, pero todo o mundo fala dela, e ela aparece no libro a través do seu diario. É dicir, este libro ten integrado un poemario que tamén gañou en Cospeito, en Lugo ou Caldaloba, e entón, cando rematei o poemario, dixen, guau, este poemario é moi narrativo, ten unha novela detrás, e entón escribín unha novela relacionada co poemario. E entón o que fixen é o poemario é realmente o diario de Sofía. Entón fun poñendo unha introducción a cada un dos capítulos, un pequeno anaco do diario de Sofía, un pequeno anaco do poemario. Non está en forma de poema, sino que está en forma de diario,
pero despois pois están os capítulos do libro, é dicir, vamos, que hai poesía, hai ciencia e hai unha novela de misterio tamén. Non falta de nada. Surdiu así. Eu non planifico tanto as cousas, pero sí. Que pasada. Xa levas, como falabas antes, 5, se non me trabuco, 15 novelas escritas, varios poemarios. Como afrontas a tarefa de escribir? Acabas de dicirme que non o planificas tanto, pero, bueno, escribir hai que sentarse, hai que pensar, hai que ver. Pero no teu caso, cal é o ritual ou como é a inspiración? Eu o que teño é unha gardería de ideas. Imos pintalo moi fancy, imos pintalo moi épico, que non é así, non? No universo hai unha cousa que se chama gardería de estrelas, non? Que son cando unha nebulosa se xunta, empeza a gravidade a afectar, entón hai como pequenas zonas onde se vai acumulando a gravidade, se vai acumulando o pó, entón hai como embrións de estrelas que dependendo de como se desenvolva o sistema, pois xorden ou non. Pois eu teño o mesmo, eu teño no meu Google Keep, anoto ideas, teño unhas ideas e digo, isto, pois as ideas poden ser un verso, desde un verso ata unha idea para unha novela completa, non? E esas ideas están aí, eu sigo coa miña vida, co universo, sigo observando e vou agregando. Se me xorden máis ideas, vou agregando. É como, de repente, cando teño moitísimas ideas que desenvolvan unha novela por gravidade, xúntanse entre elas e de repente chega o momento onde dis, vale, é o momento, non? Entón collo esa idea, xunto con todas as ideas de alrededor e digo, pois aí está, pois comenzo con esta novela. E esta en particular, pois o poemario xurdiu de todas esas ideas, o poemario xurdiu inspirado nunha serie de poetas novas de Estados Unidos, un libro que me fascinou, que o lín en galego, que hai unha traducción moi boa, que é Poemas para rapazas afoutas, que é un libro que recomendo moitísimo, sobre todo hai unha poeta adentro que é Sarah Kay, que agora debe ter 28, 29 anos, que me introduciu moitísimo no mundo da adolescencia, me lembrou a miña propia adolescencia, me introduciu un mundo, fascinoume tanto que escribín un poemario completo, o poemario funcionou, pero seguironme quedando as ideas, entón tive que facer a novela. Pero sí, en realidade o que xunto é xunto ideas no Keep, e cando hai suficientes ideas, isto está desenvolto, isto hai que escribilo, así xorde. É case un acto físico. Sí. Acaba de corrérseme agora xusto esa analoxía, pero sí, é un acto como que se van concentrando por gravidade e cando teño suficientes ideas, pum, cae por o seu propio peso. Sí, é certo. Falabas agora da inspiración destas poetas norteamericanas, non sei que outros libros ou autores teñen dado forma a túa forma de pensar literariamente, non? Sí, a ver, o meu escritor favorito, sen dúbida, porque tamén mestura moito lírica, é unha forma de escribir moi lírica, non lle coñezo libros de poesía, pero sí moitas novelas moi curtiñas, é Alessandro Barico. É dicir, para min é unha referencia total, é dicir, gustaríame escribir como a él, ou cando leo os seus libros, síntome como na casa, é dicir, para min é un escritor que o odias ou amas, é como o que está surdindo agora con Oliver Laxe, ¿no? Que sí. Está media España a favor e media en contra, pero sí, é un escritor que non deixa indiferente. Para min é fascinante Alessandro Barico, pero logo encántame Agustín Fernández Paz. Creo que é un grande das nosas letras, a pesar de que a xente pode pensar de que, non, é que é literatura infantil e juvenil. Sí, bueno, Jules Verne tamén era literatura infantil e juvenil, non? É dicir, non era naquela época, pero podería pensarse que hoxe en día o seu lectorado é máis infantil e juvenil, pero é un grande. Agustín Fernández Paz, fascíname pois Emma Pedreira, por exemplo. Fascíname eses escritores que non o poñen fácil, que che deixan un libro, que che deixan a liberdade suficiente para acabar de construir ti o libro, non? A verdade que de Agustín Fernández Paz a primeira que lin foi Cartas de Inverno. Buah. Non sei cantos anos tiña, penso que 10 ou 12. Deixoume a cuadros. Ese é un librazo, para mí do mellor que lin na literatura galega, é impresionante. E además o teño firmado por él, que me fixo un dibuixo. Iso é un privilexio, Sí. Gardo. Sí. Bueno, voltando, que me despisto.
traballas no ámbito científico, pero eres escritor. Eu penso que na escola, cando avanzas os cursos, tens que elixir, non? Humanidades ou ciencias. Como afrontas esa dicotomía que a veces parece que hai que separarse, pero non ten por que ser así? A verdade é que eu sempre, a ver, o meu sempre eran sempre se me daban mellor as letras, pero aburríanme moito. Aburríanme no senso de que, sinto moito dicilo, pero na miña época no instituto era Pleistoceno, era principios dos 90, ainda estábamos, eu son de BUP, eu fixen BUP, non? E nos metían el Quijote, el Lazarillo a pelo, é dicir, ni sequera esa introducción adaptada, nada, había que lelos, non? Iso xerou un trauma. Logo, teño que dicir que encántame a poesía de Cunqueiro, pero nos meteron crónicas dos Ochantre, nos meteron dese tipos de libros que eu naquela época non souben valorar. Entón, para min sí, e aparte había unha distancia lingüística moi importante, non? Entón, non sei, lin hai un par de anos ben con atención a Blanco Amor e alucinei, atopei en Blanco Amor palabras que dicía a miña nai e que non dicía ninguén máis, non? Había un insulto que dicía a miña nai que decía Blanco Amor que era galicoso, non? Miña nai dicía jalicoso con geada e el dicía galicoso, e é o único sitio onde eu aprendín, eu vin esa palabra escrita, non? Sí que o entendín, pero se lle poñemos a esmorga coa lingua a rapaces de 12, 13, 14 anos, é posible que estemos creando un efecto contrario ao que desexemos, non? Entón, por iso está moi ben, é moi importante introducir libros que os rapaces non vexan como unha obligación, sino como unha diversión a hora de metelo. E entón, eu era un rapaz de sobresalientes en letras e era sobresalientes en latín, sobresalientes en literatura, e era un rapaz de suficientes ou bienes daquela época en física e química, pero bueno, gustaba máis e dixen, vou ir por aquí. Ben, naquela época, pois iso, se eras enxeñeiro, é dicir, quen mellores notas sacaba, pois tiraba para enxeñeiro ou así. Hoxe en día o que está en boga son as matemáticas, a física, os reis do rock, son os físicos, non? Pero sí, naquela época eran os enxeñeiros. E ti sigues traballando nese ámbito da enxeñería compartindo. Levo 25 anos traballando en refrigeración industrial. Eu fixen enxeñería de minas, comecei teleco, pero non me gustou nada, fixeno moi mal, en 2 anos aprobei unha cuatrimestral, e logo cheguei a minas, e Dios, atopei unha maravilla, é dicir, vocacionalmente, mentres en teleco eso, en 2 anos aprobei media asignatura, en minas fixen unha carreira de 5 anos en 4 anos e medio, é dicir, terceiro e a metade de cuarto fixen unha vez, non? É dicir, era unha carreira que me encantaba, é alucinante porque mestura filosofía, mestura xeoloxía, lembrome unha anécdota que era un profesor de prospección, ti sabes que nos dicía, sabedes cal é a primeira forma que temos para buscar xacementos? A toponimia, os nomes dos sitios. Se hai un nome que pon Ferreira de, pois igual hai ferro nesa zona. Entón, cando van a unha zona, calquera que sexa, é dicir, a lingua é o primeiro instrumento para buscar recursos. Antes que a propia ciencia. De feito, é unha integración entre lingua e ciencia. É fantástico, fantástico. E sí, a verdade é que despois, cando rematei a carreira, pois sabía que quería traballar en frío industrial e así levo 26 anos xa. Buenísimo, Fran. Pois unha última, unha volta ao libro, se queres un pequeno altavoz para recomendar a lectura, se queres dicir algo sobre Principio de Superposición. Pois nada, que aí está, e que, bueno, é un libro onde puxen moito, é un libro, un resultado de traballo de anos, que hai poesía, hai ciencia, hai moita escola, e é un libro que agardo que a alguén, e a todos nos lembre tamén aos nosos tempos de instituto, que non todo o mundo o pasou genial no instituto. No. Moitísimas gracias, Fran. A ti, amable. Grazas. Bo día.